Imos con información deportiva. A Ría de Arousa será este sábado escenario da 15ª regata con calza Volta a Sálvora. Esta reunirá en Ribeira a preto dun cento de regatistas para percorrer unha das travesías máis emblemáticas da costa. Máis dunha vintena de veleiros tomarán a saída este sábado ás 2 da tarde dende as inmediacións do Club Náutico Deportivo de Ribeira. Por diante, un percorrido que levará as embarcacións a rodear a illa de Sálvora e a navegar entre os illotes de Bionta, Noro e Rúa, unha proba que xa é toda unha referencia da vela en Galicia. A organización prevé unha participación próxima ao cento de regatistas, aínda que as condicións meteorolóxicas porán complicada a competición debido ás altas temperaturas e á pouca intensidade do vento. Deste xeito, o trazado definitivo decidirase pouco antes da saída. Esta 15ª edición consolida unha cita que, ademais do seu atractivo deportivo, busca poñer en valor o mar e a contorna de Ribeira, reunindo cada ano afeccionados á vela chegados de distintos puntos de Galicia. Cabe resaltar a participación de destacados veleiros que xa gañaron competicións nestas últimas semanas, como pode ser Peperetes Nortemar, o poderoso Corsario Thunder ou o coñecido Orión, entre outros moitos. A entrega de trofeos está prevista para as 6 da tarde nas instalacións do Club Náutico.